O río Miño é a fronteira natural entre Galicia e norte de Portugal, dúas rexións cunha historia e unha cultura común que teñen sobrevivido a pesar dos enfrontamentos, a pesar das guerras, a pesar da política. Esta magnífica fortaleza de Valença do Miño recorda os enfrontamentos do pasado, mentras que a ponte internacional de Tui simboliza a unión, simboliza o futuro común. E ele me dizia, quando eram jovens, que iam às festas da aldeia vizinha e que durante 40 anos depois disso nada se passou, não é? Que, digamos, passou a ser proibida, a Guarda Civil perseguia, a Guarda Fiscal também, não é? E, portanto, as pessoas eram quase invitadas a virar as espaldas ao vizinho, não é? Isso psicologicamente pesou muito. Dende a incorporación dos dous países da Península Ibérica á Unión Europea, a fronteira entre Galicia e o norte de Portugal difuminouse para converter estas dúas comunidades na denominada Eurorrexión Atlántica, composta actualmente por 6 millóns de habitantes. Nunca houve tantos espanhóis no Minho como há hoje, como é capaz de nunca ter havido tantos portugueses na Galiza como há hoje. Vigo é uma cidade onde se ouve continuamente o português e Viana e Braga e o Porto são cidades em que se ouve continuamente o galego, o espanhol ou mesmo o galego, denunciando de onde é que vêm as pessoas que nos visitam. Os dous viadutos entre Tui e Valença do Miño son os que soportan a meirande parte do tráfico entre os dous países. Uns 27.000 vehículos cruzan cada día a fronteira a través destas dúas pontes internacionais. Agora xa non hai fronteiras máis que en termos administrativos. As pontes non só axilizaron a comunicación, tamén facilitaron o intercambio comercial, social e cultural. Dentro da Unión Europea existen varias eurorrexións. Trátase de zonas fronteirizas entre dous ou máis países cunhas características especiais e cunha manifesta vontade de colaboración. Posúen en común vínculos de unión como a historia, a cultura, a lingua ou a importancia da cooperación para o seu desenvolvemento. O projeto do Eixo Atlântico surge da necessidade dos principais protagonistas políticos, esses são os presidentes de Câmara, os alcaldes do norte de Portugal e da Galiza, sentirem que, sendo duas regiões populosas, com uma massa crítica territorial muito forte, eram, à altura, algumas das mais débeis regiões da Europa, dos 12. Na altura, a Europa estava a 12 países. Regiões de objetivo 1, ou seja, aquelas que iam receber com participações para projetos desde que eles se justificassem e tivessem a qualidade para serem financiados pela União Europeia, mas regiões periféricas e pobres. Pero construir una eurorregión, y esta en concreto, necesita de los dos sectores principales. Necesita de los políticos, de la clase política, y necesita de los empresarios, de la clase empresarial. Si no funcionan los dos, y no funcionan los dos preferentemente de forma cooperativa, el proceso va a ser muy difícil. Co fin de articular as relacións entre ambos dous países, xurdiron varias institucións comuns, como a Comunidade de Traballo Galicia Norte de Portugal e o Eixo Atlántico, que é o sistema urbano da Eurorrexión Atlántica. Intégrano 18 cidades, 9 portuguesas e 9 galegas. Son Vilanova de Gaia, Porto, Peso da Régua, Vilarreal, Guimaraes, Braga, Viana do Castelo, Chaves, Bragança, Monforte de Lemos, Ourense, Vigo, Pontevedra, Vilagarcía de Arousa, Santiago de Compostela, A Coruña, Lugo e Ferrol. Grazas ás accións de cooperación transfronteiriza, a realidade da eurorrexión e os seus habitantes evolucionou nos últimos anos dun xeito vertixinoso. Un bo exemplo é o caso deste médico que vive en Tui, provincia de Pontevedra, e acode cada día a traballar ao Centro de Saúde Portugués de Ponte da Barca. Eu sempre digo así de broma, saio ás 9 de casa para estar ás 8:30 no traballo. Claro que a pasar o río Miño, pois, hai que ter en conta que o reloj, pois, vai unha hora para atrás, non? E entonces é media hora, desde onde vivo eu, onde vou traballar, é media hora. Igual que Xoán, existen máis de 800 médicos galegos que cada día cruzan esta fronteira para acudir ao seu traballo. Outros crúzana e encontran o amor. É o caso de Mari e o seu home, Paulo, unha galega e un portugués para os que non existen fronteiras. Agora viven en Tui, coa súa filla Keila. Cuando nos casamos, decidimos que como nos íbamos para Portugal, entonces que en casa hablaríamos español, castellano. Pues para no perder las costumbres y un poco el acento, aunque yo ya había ganado portugués. Y empezamos muy bien. Lo que pasa que luego con el tiempo pues ya se va contaminando y en vez de hablar castellano ya hablamos medio medio cada cosa. Sí, una mezcla. Lo más rápido sale, lo más práctico. Yo ya hablaba un poquito castellano, por que venía aquí a menudo. Claro que con una maestra como Mari fue más fácil porque en casa, al hablar en castellano, aprendemos. Pero con el tiempo, claro, empezamos a hablar un poquito, ella también portugués, y entonces mezclamos. Pero ahora un poquito más, ya estamos aquí, ya hablamos más castellano. Aunque diré que se esforzaba más cuando éramos novios. Aínda que Mari e Paulo pertencen a dúas comunidades moi parecidas, tiveron que salvar algunhas diferenzas culturais e burocráticas para permaneceren unidos. Por ejemplo, cuando nos hicimos novios, pues yo no llevaba anillo de novia, ni generalmente aquí nadie se fija si la persona ya tiene anillo o no tiene anillo. Pero allí sí, y entonces me pareció simpático que como yo no le había regalado a Pablo el anillo, pues él se lo compró porque allí era típico pues tenerlo y, claro, a mí ni me había pasado por la cabeza. Aqui as coisas são mais rápidas em termos de documentação e nesse campo facilitou bastante. Em Portugal ainda se exige muito papel, há muita burocracia, o que não facilita muito. Então, daí também o nosso casamento ter sido legalmente em Portugal, porque aqui iria demorar muito mais tempo, os papéis, enquanto que a Mari, para tratar da documentação dela, para contrairmos matrimónio, demorou uma semana, eu para arranjar todos os papéis que exigiam para casar aqui, demorava 6 meses. Por aí já se pode ver a diferença, não é? Existen moitas familias mixtas como esta, por riba de todo na zona da fronteira. Os seus descendentes, como Keila, son testemuña xeracional da unión dos dous pobos. Diariamente le leemos y leemos y ella escucha, si no es diariamente, por lo menos un día sí, un día no, en los dos idiomas. Creemos que es una riqueza cultural y es un desperdicio no enseñarle. Es una pena que sean tan parecidos. Si fueran más diferentes, mejor para ella y para su cerebro. Pero bueno, por lo menos ya son dos idiomas que se los aprenderá sin ningún problema. Cando Keila sexa maior, poderá estudar na Escola Galaecia. A este centro, ubicado na beira portuguesa do río Miño, en Vilanova de Cerveira, acoden estudantes de toda a Eurorrexión. Aquí impártese arquitectura, ecoloxía e deseño e é todo un exemplo de investigación e ensino transfronteirizo. Podemos considerar que muitas vezes o que pode ser considerado por algumas pessoas uma desvantagem pelo facto de estarmos na periferia das grandes cidades, no espaço rural, para nós foi considerada uma enorme vantagem. Estamos perto de Espanha, em frente à Espanha, trabalhamos em Portugal, trabalhamos também com os países de expressão portuguesa e trabalhamos também com a América Latina. Por outro lado, podemos trabalhar também para o mercado europeu. Ou seja, o eixo atlântico para nós foi uma enorme vantagem. A masiva urbanización do litoral e o carácter rural do interior son dous elementos que caracterizan a Galicia e o norte de Portugal. Así, esta eurorrexión pódese dividir en dous eixos paralelos moi diferentes entre sí: o Atlántico e o interior. No caso de Galicia, Vigo ao sur e a Coruña ao norte son as cidades libres do sistema urbano. Arredor delas altérnanse núcleos de poboación con funcións determinadas. Pontevedra, capital administrativa. Ferrol, tradicional foco de industria naval e capital militar. Arteixo, zona industrial coruñesa, así como o Porriño e Mos ao son de Vigo. Santiago de Compostela, centro do poder relixioso, tradicional centro universitario, pasando polas zonas residenciais e os municipios eminentemente turísticos, como poden ser Baiona e Sada. Estas cidades conforman un eixo urbano e están unidas pola A9. A Galicia interior ten uns niveis de urbanización máis reducidos e concentrados en dous núcleos, Lugo e Ourense. Nas provincias do interior existen moitas poboacións espalladas. Os seus habitantes viven alleos aos cambios radicais das cidades. É o caso de David, un inglés que naceu en Canterbury e que chegou a Carraxó, unha aldea do municipio de Laza, en Ourense, hai 12 anos. Para min foi o punto final dun largo viaxe. Tampouco fun a ningún sitio, pero di un montón de voltas durante anos e anos, sin moito propósito, e hasta chegar aquí, pois se vira a posibilidade de aquí poder vivir, poder facer cosas, poder estar ben. Tamén enamoreime da Chara, da miña muller, que levaba aquí pouco tempo, levaba aquí un mes, nos encontrámonos aquí, e dende entonces casi non fun a ningún sitio. O día que David chegou á aldea había 50 veciños. Hoxe só quedan cinco. A maioría dos veciños desta aldea emigraron nos anos 60. Era un proceso imparable no estilo de vida. Dábase o salto dunha economía de subsistencia a unha economía máis moderna que pasara Belongo en Carraxó. Esse movimento de abandono da parte interior começa já nos anos 60, já quando com a mecanização da agricultura se começam a libertar ativos do mundo rural, houve uma forte imigração para o litoral, para a costa e, sobretudo, para a Europa, para a França. Non había auga corrente nin tendido eléctrico. David trouxo a auga dende un manancial, comprou un vello xerador e, por fin, recorreu á enerxía solar. Temos instalado unha pequena sistema fotovoltaico por a luz e, aunque a inversión en placas solares é grande, xa está, esperemos que daqui adiante, sin pasarse, xa se pode contar con auga de luz. Un problema sen resolver é o acceso á casa dende a estrada que está sen asfaltar. Son 300 metros dun camiño de terra que coa choiva se converte nun lameiro. No tempo que levamos temos dado conta de xa seis coches e sempre vai a suspensión que subir, baixar, subir, baixar, subir, baixar. Pero hai outro problema cunha resposta máis complicada. Que se pode facer en Carraxó? E o problema é que non hai nada que facer. Plantar e cortar pinos é casi a única opción que hai por traballar. Esta é unha das razóns fundamentais da emigración cara á costa, onde a industria e as empresas non deixan de medrar. O mesmo ocorre no norte de Portugal, onde tras os montes sofre especialmente as consecuencias dese abandono, sobre todo na zona de Chaves e Braganza. Non obstante, é en Porto e na grande área de Porto onde se concentran as actividades empresariais e, por suposto, a meirande parte da poboación. O proceso de concentración de poboación no litoral débese a causas históricas, o desenvolvemento das actividades pesqueiras e do comercio marítimo. As costas de Galicia e norte de Portugal sempre foron paso obrigado nas rutas de navegación entre América e Europa e tamén na súa conexión co continente africano. Neste mapa obsérvase de forma clara como no litoral se concentra a meirande parte da poboación. Intensifícase en Porto e esténdese ata Guimaraes e Braga. No resto da Eurorrexión aparecen illas de concentración de poboación, como é o caso de Vigo, Ourense e a Coruña. Séguenlle con menos densidade Pontevedra, Vilagarcía e Ferrol. Como pode verse, na zona interior a poboación é escasa. Aquí están Lugo, Monforte de Lemos, Chaves e Braganza. A poboación medra máis axiña nas zonas máis densas e máis devagar na zona interior. É necesario pensar tamén nas zonas interiores da eurorrexión, é necesario pensar tamén nas zonas alonxadas na costa, e aí é necesario políticas de infraestructuras que permitan plataformas logísticas, zonas empresariais, zonas industriais que creen empleo e que manteñan a población nestas zonas do interior. Os alcaldes das zonas interiores, como Braganza, Vilarreal, Monforte de Lemos ou Lugo, quéixanse porque os investimentos da Unión Europea van parar ás zonas máis ricas, é dicir, ao litoral, cando o obxectivo dos fondos europeos é favorecer as zonas máis deprimidas. Eu creo que desde fai moitísimos anos, e falo do que fundamentalmente conozco, desde as estrategias que se seguiron desde a Xunta de Galicia, se marxinou sempre o que é o medio rural, o interior de Galicia. En eses análisis estratégicos que se facían, se pensaba única e exclusivamente ali onde estaba concentrada a maior parte da población, na costa, no litoral. E iso hai que acabar con el. O interior está mais desertificado, tem menos gente. Logo, a sua voz é mais fraca, é mais débil. Por isso, é preciso constantemente estar a lembrar de que nós, sendo menos, temos os mesmos direitos que são mais. Sendo mais pobres, temos direito a ser mais ricos que os que são ricos. Portanto, isto resolve-se permanentemente neste diálogo entre este espaço mais interior com o espaço mais litoral, recordando sistematicamente de que temos que tornar-nos homogéneos como espaço. Nós temos feito todos os esforços para diluir essas diferenças e essas assimetrias, procurando até levar a efeito um princípio que nos parece importante: é que os problemas que se acumulam no litoral podem começar a ser resolvidos a montante se houver da parte do investimento público, sobretudo uma aposta do investimento público neste interior que tem potencialidades e capacidade de fazer tanto como o litoral, já que num contexto difícil resistiu e conseguiu evoluir. Ainda assim, nós não perdemos o ânimo, enfim, percebemos que, estando num espaço de fronteira, como cidade fronteiriça, temos novas oportunidades, adquirimos, se assim quiser entender, uma nova centralidade que iremos explorar sob o ponto de vista das relações transfronteiriças regionais. Os autores dos estudos estratéxicos que se realizan sobre a Eurorrexión achegan posibles solucións a esta desigualdade entre a costa e o interior. Eu o expoñía no segundo estudio estratégico, facendo zonas de almacenamento, zonas logísticas, zonas tamén de crecemento industrial no interior ligados aos portos, ligados ás zonas do litoral. Igual que a poboación, a economía da Eurorrexión pode dividirse en dúas grandes zonas, a economía de interior e a economía de litoral. A de interior sobrevive do sector primario, apostando polos servicios e o turismo para desenvolverse. Non obstante, a de litoral medra cada día con máis forza. Galicia e o norte de Portugal comparten os mesmos recursos naturais e por iso a súa economía ten moitas características en común dende as súas orixes, como é o desenvolvemento do sector téxtil. Galicia e Portugal, ao longo da historia das súas industrias, Galicia e o norte de Portugal, non Portugal no seu conxunto, teñen bastantes características, bastantes rasgos en común. É dicir, o primeiro deles, á altura de 1750 ou 1800, é dicir, os inicios do período que estamos a falar, pois o liño, as actividades textiles baseadas no liño, desenvolvidas no medio rural polas familias de campesiños, por familias que eran o tempo campesiñas e traballadoras do liño, fiandeiras, tecedeiras, teceláns en masculino, pois eran as dúas actividades manufactureiras fundamentais. Isto foi un rasgo que mantiveron en común até mediados do século XIX, 1870, 80. Hoxe, o sector téxtil está a desenvolverse na Eurorrexión dun xeito incrible. O seu máximo expoñente é o grupo Inditex e a súa marca máis coñecida é Zara. Esta multinacional, con sede en A Coruña, xa ten máis de 2.800 tendas en 60 países. No caso de Porto, o seu produto principal é o prestixioso viño que leva o seu nome, do que é un grande exportador mundial. O afamado caldo fomenta, ademais, o turismo no norte de Portugal e o desenvolvemento do sector vitivinícola en toda a Eurorrexión. Pola súa banda, Vigo despunta como motor da economía da zona, apoiado no sector da automoción, que é unha das principais fontes de emprego, e no que a factoría PSA Citroën é un dos emblemas da cidade. De alguna maneira, dá a impresión que se estuvera creando como unha especie de ciudad extensa entre Vigo e Porto, con dous polos de ciudad extensa complementaria que entre os ámbitos das dúas cidades ten aproximadamente 2 millóns de habitantes. Por tanto, creo que ese é un gran polo de desenvolvimento. Un gran polo de desenvolvemento que hai que potenciar a través dos intercambios entre os dous países. Coa desaparición das fronteiras e o desenvolvemento das infraestruturas, as relacións comerciais entre Galicia e o norte de Portugal medran cada día. Pero, segundo os expertos, pode facerse aínda moito máis. Hoy anduvimos un camino bastante importante, pero todavía insuficiente, porque una euroregión se define sobre todo por su capacidad de inversión cruzada y en este momento nosotros necesitamos que esto se estimule cada vez más. Yo soy optimista. Creo que esto está llevando un buen nivel, está llevando una buena marcha, pero necesita todavía de una articulación cada vez más importante y cada vez más masivamente extendida en los dos territorios. Son economías que teñen un grado común xa de complementariedade moi relevante e moi importante. Hai un tráfico de mercadurías, un intercambio de factores humanos e unha interrelación empresarial moi elevada en niveles semellantes que nos poden permitir competir e ao mesmo tempo que compartir estrategias de futuro cara ao proceso da Unión Europea. Galicia e o norte de Portugal comparten as súas fortalezas e oportunidades, como unha posición estratéxica no comercio internacional, lazos con Mercosur, abundancia de materias primas, un sector financeiro potente e un importante desenvolvemento universitario. Pero tamén comparten debilidades e ameazas. Entre elas, destacan unhas comunicacións aínda insuficientes que claman polo tren de alta velocidade, un resistente minifundio empresarial, escasa innovación nas empresas e o desprazamento a Europa industrial cara ao oeste, coa conseguinte deslocalización. Con este panorama, a Eurorrexión aposta por novos modelos de progreso baseados principalmente na investigación, o desenvolvemento e a innovación. A solución pode ser unha forte aposta pola moda, o desenvolvemento da acuicultura, o investimento no sector enerxético, o liderado das súas entidades financeiras e a aposta polo desenvolvemento do sector servizos e do turismo na zona interior. O Camiño de Santiago, tanto o francés como o portugués, converteron a cornixa oeste da Península Ibérica nun destino turístico relixioso de referencia mundial. Pero estas paisaxes de auga agachan moito máis. Galicia e Portugal son terras de mar, coa beleza da costa atlántica, coas súas rías altas e baixas, coas súas praias de areas brancas e limpas. Pero aquí non todo é sol e praia. A paisaxe da zona interior nada ten que envexar ao litoral. Son cada vez máis os turistas que visitan a chamada Terra dos Mil Ríos por rutas en catamarán para descubrir as entrañas destas terras. Pero a grande aposta dos gobernos do interior é o desenvolvemento dos termalismos descubertos xa polos romanos. Do Spa do Emperador en Chaves brotan as augas termais máis quentes de Europa. Este balneario é un dos motores da economía da zona. Chaves procura hoje ter um desenvolvimento económico a partir de uma fileira fundamental, que são exatamente as suas águas. As termas de Chaves, que hoje têm em média 7 mil utentes por ano, com o investimento que está a ser feito não só no balneário como na zona envolvente, procuramos, em qualidade, competir quer com as termas mais avançadas que há na vizinha Galiza, quer também com outras no país, nomeadamente algumas que são de natureza particular, enquanto as termas de Chaves são geridas no âmbito da Câmara Municipal de Chaves e, portanto, são públicas. Tamén comeza a gañar peso o turismo gastronómico, axudado polo folclore da terra. O bo marisco galego e o famoso bacallao portugués navegan agora cara á vanguarda da restauración da man de excelentes chefs como Toño Vicente en Santiago de Compostela. Tanto Porto como Santiago de Compostela son patrimonio da humanidade e, por tanto, destino turístico exemplar. Pero o resto das cidades da Eurorrexión Atlántica teñen tamén moito que ensinar. Arte, entre o folclore e a vanguarda, historia e futuro, compras e cultura ou deporte e congresos. Toda unha oferta aínda por agrupar para ser competitivos nun mercado global. As novas tecnoloxías convertéronse nunha ferramenta fundamental para o desenvolvemento dos territorios. A Eurorrexión non é unha excepción. La Eurorregión Galicia-Norte de Portugal forma parte de la periferia de Europa. Somos un territorio periférico, no muy desarrollado, y por tanto tenemos que hacer un esfuerzo muy importante para coger el ritmo de otros territorios. ¿Esto qué requiere? Esto requiere una apuesta decidida, contundente y articulada en inversiones de I+D para coger el tren de la capacidad de los territorios más adelantados en ofrecer productos con las últimas tecnologías. Espanha e Portugal são duas economias bastante atrasadas em matéria de sociedade de informação. Curiosamente, em alguns domínios, a Espanha mais atrasada do que Portugal, o que é algo de inusitado, porque nós estamos habituados a ver que, no fundo, na maior parte das variáveis de confronto, é Portugal a economia atrasada. Galicia, co norte de Portugal, xógase o seu futuro xustamente nese espacio de innovación e de sociedade do coñecimento. Si somos capaces de colocarnos en avanzada, estaremos xogando en primeira división e no centro das sociedades actuales. Por esta razón, ambos os dous países apostan polo investimento en I+D+I para buscar novas fórmulas que poidan competir no mercado mundial. Esta unión política, económica, turística, tecnolóxica e social non tería ningún sentido sen unha cultura en común. O que sempre permaneceu inalterable foi ese patrimonio común que existe entre Galiza e o norte de Portugal, sobre todo, non? Os cantares, as danzas, as lendas, os contos, incluso a lingua, non? Aínda que se foi transformando. Polo tanto, eu sinto que pertenzo a ese mundo, non? Sinto que o río Miño non é unha fronteira real, é un río que debe unir Galiza e Portugal, porque eu creo que ese, ademais, é algo como natural para nós, os galegos. Tanto galegos como portugueses do norte teñen un sentido da identidade común que non comparten o resto dos españois e portugueses. Agora, o que tivesse sido novo nessa aproximação é aquilo que eu poderei dizer um sentido de pertença de um território alargado. Ou seja, qualquer português do Norte também é um pouco galego e provavelmente os galegos também se sentem um pouco portugueses do Norte. E essa noção tem uma relação importante com a identidade. A saudade que debe ser transformada como sentimento de identidade, pero de identidade en positivo, para estar no mundo. Galegos portugueses están en todo o mundo. Compartir unha lingua é imprescindible para o desenvolvemento destas relacións que sobreviviron durante séculos aos avatares da historia e a política. Hoxe, xa dentro de Europa, Galicia e o norte de Portugal miran ao futuro a través da Eurorrexión Atlántica. A Afastado de Galicia polo río do mesmo nome, o Miño ten unha importancia crucial na historia de Portugal. É unha rexión de fortes tradicións culturais e de lendas que marcaron o carácter do país luso e a relación deste coa veciña Galicia. A fronteira nunca foi uma divisão entre os galegos e os portugueses do norte de Portugal, foi antes um limite que era ultrapassado com frequência para se manter um relacionamento cultural e económico muito frequente durante séculos. As cidades, o turismo, a industria e a cultura fixeron deste espazo unha rexión sólida que soubo preservar a historia ao mesmo tempo que apostou por dar respostas modernas ás necesidades dos que aquí viven. Con 2000 anos de historia, Braga, capital do Miño, é unha cidade que soubo conciliar os sinais do pasado coa vontade de apostar polo desenvolvemento. Hoxe é unha das principais cidades de Portugal con preto de 170.000 habitantes. Atualmente, a cidade de Braga é unha cidade moderna, que soube preservar a súa história, os seus monumentos, mas também se soube adaptar à necessidade de um progresso e de um desenvolvimento moderno. Uma cidade em que o setor principal da atividade é o setor de serviços, onde existe também uma indústria pujante, mas o setor de serviços é o preponderante. A Universidade do Miño, creada hai 31 anos, xogou un papel moi importante na evolución da cidade de Braga. Basta dizer que, devido a estar sediada aqui a Universidade do Minho e com o papel que ela tem na ligação à indústria e às empresas da região, nós calculamos que a Universidade do Minho gera qualquer coisa como entre 120 e 150 milhões de euros de movimentação de capital. O acelerado crecemento que Braga viviu nos últimos 30 anos permitiu tamén que se fixasen outro tipo de ofertas na cidade. Considerávamos, na altura, que Braga era a cidade que a norte de Portugal maiores índices de crescimento tinha e que mais potencialidades se podiam observar na perspectiva do acolhimento de um projeto artístico da natureza da companhia. Eu penso que Braga é hoje uma referência muitíssimo importante, não só para Portugal, mas para toda esta euro-região. Berce de Portugal, foi en Guimaraes onde o rei Don Afonso Enríquez comezou o proceso de independencia e conquista do territorio. Guimarães tem um estatuto especial por termos sido a primeira capital de Portugal. Disso nos orgulhamos, disso fazemos gala, disso nós aproveitamos também aquilo que normalmente acontece com o património que temos, porque para além do património construído há uma simbologia na nossa história que atrai a Guimarães muita gente. Nos últimos anos, debido ao nomeamento da cidade como Patrimonio Mundial en 2001, o número de turistas en Guimarães aumentou moito. Pero o verdadeiro desenvolvemento da cidade débese a un sector industrial moderno marcado pola industria téxtil, calzado e coitelería. Non obstante, a apertura de mercados e a competencia cos países asiáticos trouxeron algunhas dificultades que acaban por reflectirse directamente na vida da poboación. A fragilidade maior é, de facto, aquela que se verifica no têxtil e no vestuário, onde a concorrência de países terceiros, como todos nós sabemos hoje, não apenas em Guimarães, mas na região e até na Europa, nos traz algumas dores de cabeça no que diz respeito ao emprego. O que estamos a fazer para tentar minorar isso é dar, de facto, uma atenção especial ao turismo, que sabemos que não resolve os problemas, mas de algum modo pode minorá-los a vários níveis, e isso está, de facto, já a acontecer a partir de 2001, E estamos a tentar, através do AvePark, um parque de ciência e tecnologia, estamos a tentar trazer para Guimarães e para a região uma indústria com tecnologia de ponta que nos permita, de facto, estar mais ou menos ao nível dos padrões daquilo que a indústria moderna pode fazer. Viana do Castelo é unha cidade que sempre viviu da relación co Océano Atlántico. Por outro lado, a posición xeográfica desta cidade permitiulle, ao longo do tempo, afirmarse como unha ponte entre Portugal e Galicia. É uma cidade que nasceu por causa do mar, voltada para o mar, com um porto de mar que no tempo dos descobrimentos foi o segundo mais importante do país, tendo os vianenses feito um trajeto por um pouco por todo o mundo, onde deixaram sementes e memórias com que nós constantemente estamos a ser confrontados. Viana do Castelo, sendo a capital do distrito desta zona mais próxima da fronteira, tem naturalmente no contexto nacional uma importância muito grande que ao longo dos séculos foi marcada. Viana crece industrialmente a partir do mar, pois foi durante moitos anos un importante centro de construción naval. Hoxe, a industria deste distrito diversificouse e ampliouse a industria cerámica e de celulosa. A indústria naval teve um grande peso na atividade do concelho durante a segunda metade do século XX. Entretanto, houve uma diversificação industrial que permite que, durante as crises, como a atual, possamos manter e sustentar um certo emprego estável que permite que a região não tenha sido muito afetada pela crise económica. Hoxe, a vila está nunha fase de aposta por grandes proxectos que miran ao futuro. Un deles é común a todo o país, o programa Polis, destinado á recualificación dos centros urbanos. Pensamos que esta qualificação dos três ecossistemas em volta do Centro Histórico de Viana do Castelo são um sinal de que queremos preservar e sustentar a vida urbana em Viana do Castelo, para além da aposta que se está a fazer simultaneamente na industrialização, na melhoria da rede de saneamento, de drenagem e tratamento de resíduos sólidos e também no abastecimento de água, que são apostas de grande magnitude. O esforço que temos feito no sentido de qualificar as zonas empresariais, de qualificar o comércio tradicional, de criar atratividade para a instalação de serviços, faz-me prever que daqui a 10 anos Viana do Castelo será melhor. O Miño é unha das rexións máis industrializadas de Portugal. Famosa polos téxtiles, esta zona tamén soubo conquistar un terreo no mercado internacional en sectores como a construción naval ou a celulosa. E máis recentemente fixo unha aposta prometedora polo sector das novas tecnoloxías da información. Há um setor do têxtil que conta bastante e há dois setores que começam a crescer ultimamente, um deles que é a construção civil e alguma coisa de obras públicas, mas a construção civil, e o outro setor que é o setor da área das tecnologias de informação e comunicação e automação eletrónica, que começa, é um setor, embora emergente, mas já com um grande peso, com muitas empresas, quer associadas, quer na região. A forte densidade poboacional fai do Miño unha rexión cun forte potencial en man de obra. Ademais disto, o xurdimento da Universidade do Miño hai 31 anos creou condicións inigualables para o desenvolvemento de empresas. Un dos principais acordos que a institución estableceu coas empresas da rexión foi a creación de postos de prácticas que permiten aos alumnos ter un primeiro contacto directo co medio empresarial. Tem sido a Universidade do Minho a responsável pela formação de todos os quadros superiores das empresas sediadas nesta região, além de que tem contribuído muito para o lançamento de novas empresas, nomeadamente nas novas tecnologias. O sector máis emerxente do mercado portugués é o das novas tecnoloxías que atopa en Braga un lugar de concentración, Por iso a cidade é coñecida como a Silicon Valley de Portugal. Exemplo disto é a empresa Primavera Software, que naceu en 1993 con só dous traballadores. Hoxe son 120 e a maioría provén da Universidade do Miño. Penso que a próxima grande, enfim, revolução será tirar partido nas soluções que nós produzimos, tirar partido da internet de forma a poder oferecer soluções ainda mais ricas, facilitar a comunicação entre as empresas, a disponibilização de informação, a integração com os portais web, esse tipo de questões. Para combater a falta de diálogo entre as universidades e o tecido empresarial, a Universidade do Miño, conxuntamente coa Asociación Industrial do Miño, creou o IDITE, Instituto para o Desenvolvemento e Innovación Tecnolóxica. O IDITE Minho tem centrado a sua atuação no desenvolvimento de projetos e soluções na área dos sistemas de informação web, ou não, na área dos sistemas de informação, portanto, tudo que seja ferramentas informáticas de apoio às empresas, controle de processos, automação de processos industriais, visão artificial, por exemplo, robótica. A industria téxtil, a máis importante e con maior tradición na rexión, sofre unha forte crise causada pola competencia asiática, a deslocalización de empresas e, nalgúns casos, pola falta de visión de mercado. A têxtil e vestuário portuguesa está a ser confrontada com desafios enormes devido à globalização da economia e à entrada da China, digamos assim, na Organização Mundial de Comércio. O setor hoje em Portugal continua a contar com cerca de 200 mil trabalhadores, representa aproximadamente 15% das exportações portuguesas, portanto ainda é um setor com um peso muito importante na economia nacional. As empresas que não forem capazes de se modernizar, de encontrar nichos de mercado para colocar os seus produtos de qualidade, que não tenham em conta o marketing e as exigências que o marketing moderno impõe, que porventura descurem aspectos do design, da moda, terão mais dificuldades. Impetus, unha empresa especializada na confección de roupa interior que naceu en 1963, tamén defende esta idea. Nós estamos a tentar deixar de produzir artigos massificados, ou seja, artigos de grandes produções e, portanto, artigos baratos, e passar para artigos de coleção, de moda, onde naturalmente o preço já é menos importante. É nesse caminho que nós estamos a seguir e é pouca indústria que ficar em Portugal vai caminhar nesse sentido. É outra que produzir as grandes séries tem que deslocalizar a produção, porque senão perde o negócio. Unha das solucións para disminuir os custos de produción é a deslocalización das empresas. Unha práctica común fronte a unha competencia forte apoiada por unha man de obra moi barata. A outra opción é a aposta polas novas tecnoloxías para crear produtos competitivos en termos de mercado e en termos de calidade. A parte do design, ou seja, tudo o que tenha a ver com criação e desenvolvimento de produto, apostando numa forte imagem de desenho, tirando partido também daquilo que é a imagem da Europa em termos de moda, é um dos caminhos possíveis. O outro caminho é claramente o caminho de técnica e da tecnologia, ou seja, apostar em produtos com maior conteúdo tecnológico, produtos que se diferenciem pela sua performance. Pero o Miño non desiste e a creación de novos proxectos promete axudar ao sector industrial. É o caso dun site que o IDITE Miño está a preparar con Galicia, onde os empresarios atoparán diferentes ferramentas de apoio. Ferramentas que permitem às empresas fazer autodiagnósticos em termos financeiros, de financiamento da própria empresa, de projetos de investigação, de investimento, etc. O Miño vive unha revolución industrial. A crise do téxtil está dando paso a un emerxente sector das novas tecnoloxías. Pero aquí hai moito máis. Historia, tradición e non en van estamos en Guimaraes, que está considerada como a cuna de Portugal. Verde. É deste xeito como o Miño é coñecido en Portugal. Un dos atractivos desta rexión son os recursos naturais, entre os que destaca o Océano Atlántico, que se conxuga cos ríos, os vales e as montañas para ofrecer aos turistas un abano de posibilidades. O outro son os centros urbanos, que creceron neste lugar cargados de historia, pero tamén de modernidade. Todo o nosso turismo aqui, concretamente a região, é a cultura, são as tradições, são as memórias, são as identidades. Isso é a grande força que tem e por isso nós já fizemos a nível da parte cultural, com os municípios, com as associações, fizemos exatamente uma possibilidade que é haver corredores históricos. Con diferentes proxectos para revitalizar as diferentes dimensións do Miño, esta rexión aposta por un novo concepto de turismo, o touring. Trátase dunha oferta diversificada que permite aos visitantes coñecer e gozar das diferentes posibilidades dunha cultura. Nós chamamos que hoje, o século XXI, é o século dos afetos, o século das emoções, o século das experiências. Há uma palavra hoje internacional que é básica para entender, que é o touring. Isto é, para conhecermos bem o Alto Minho, não podemos ficar só um fim de semana ou mesmo umas mini férias, não podemos ficar só num local. O Miño é tamén lugar de peregrinación. Entre o Santuario de Fátima e Santiago de Compostela, esta rexión aparece como destino relixioso. Na vila de Braga é onde a Semana Santa ten unha maior importancia de todo Portugal, e iso nótase tamén na afluencia de milleiros de persoas que visitan a cidade nesa época. Em Braga existem dois santuários, o Santuário do Sameiro e do Bom Jesus, e existe ainda uma tradição muito forte na Semana Santa com as festividades religiosas. Em Portugal, a Semana Santa, as comemorações e festividades de maior dimensão da Semana Santa realizam-se em Braga. O que estamos a pedir neste momento para concretizar a realidade do caminho português é aquilo que nós necessitamos e que em Espanha se chamam os albergues, os refúgios, isto é, de 25 a 25 km, que é o máximo que aconselhamos às pessoas a fazer o caminho a pé. Como sabes, depois a outra modalidade é bicicleta ou é cavalo, portanto já podem, 100 km na questão do caminho a pé, 200 quando é cavalo ou que é de bicicleta, dá-nos possibilidades, se tivermos esses refúgios, esses albergues, essas pousadas, que a Espanha já tem isso tudo muitíssimo bem organizado, nós vamos ter muita mais gente a fazer isso. Indubidablemente, o Miño tamén pasa pola gastronomía. Entre o bo peixe, a carne barrosa, típica das montañas, os tofes conventuais e un bo viño albariño, a mesa está servida para calquera que aprecie a boa cociña. A riqueza cultural tradúcese nas moitas lendas que se crearon nesta rexión e que tamén deron a coñecer Portugal no mundo. Unha delas ten como protagonista precisamente a un peregrino galego que pasaba por Barcelos. Acontece que um dia esteve cá um peregrino e, entretanto, acontece um roubo, desapareceram uns talheres de prata e, entretanto, o peregrino foi considerado o culpado desse desaparecimento dos talheres. Entretanto, foi julgado e condenado à forca e, na noite anterior ao dia em que o peregrino iria ser enforcado, ele jurou a sua inocência e, como prova da sua inocência, seria que o galo que estava servido como refeição do juiz iria cantar. E assim aconteceu, o galo já depois preparado cantou, o que provou a inocência do peregrino. A artesanía local aproveitou a figura do galo e converteuno nun símbolo nacional. Exposicións, festas gastronómicas e un orixinal Galo Parade son algunhas das actividades que se organizan arredor desta figura. Recentemente foi motivo de inspiración para o logotipo do maior evento deportivo que se realizou en Portugal, a Eurocopa 2004. Barcelos é conhecido pela rainha do artesanato, portanto é a terra da olaria, terra do artesanato, que é representado de várias formas e de vários materiais, não só na olaria, mas também noutro tipo de materiais, como a madeira, o linho, o latão, portanto, e por isso mesmo a grandeza do galo de Barcelos vem daí, da nossa tradição, como sendo terra de oleiros. Un dos obxectos artísticos máis curiosos do Miño son os lenzos dos namorados. A historia destes panos bordados a man remóntase ao século XVIII, cando as mulleres os usaban para cortexar os mozos. Ao contrário do que é dito, a mulher era emancipada e pedia namoro ao homem pretendido. Então bordava o lenço com quadras de amor, onde entregava à pessoa que queria que namorasse com ela, e que se no domingo seguinte saísse da missa com um lenço ou na lapela ou ao pescoço, queria dizer que aceitava o namoro. E, portanto, começava aí o namoro através do lenço. Non obstante, estes lenzos tiñan tamén a función de lembrar o amor que as mulleres dedicaban aos soldados que partían en misión ou aos homes que emigraban para o Brasil en busca dunha vida mellor. Cheos de cores e ricos en simboloxía, estes panos poden atoparse en todo Miño e, ao observalos, é posible distinguir a orixe social da bordadora. Já trabalho aqui nos bordados há cerca de 20 anos e quando comecei foi através de um curso ministrado pela Casa do Povo de Vila Verde. Fui convidada para fazer esse curso e a partir daí fiz vários cursos e continuei sempre a trabalhar e até que me tornar profissional. Normalmente as pessoas mais idosas é que se aplicavam às coisas de manuais, como costura, bordados, não sei o quê. Só que eu gostei mesmo, é mesmo a história e as cores, os lenços. Tanto é que eu tenho a minha casa toda decorada com lenços, porque acho bonito, acho os lenços mesmo de uma riqueza, de uma tradição e de uma cultura que interesso mesmo por isto. As flores normalmente é silvas, é porque transmite alegria, as pombas transmite fidelidade. Cada símbolo tem um sentido. A pomba é fidelidade, a cruz. Há muitos lenços que têm uma cruz porque significa casamento. É uma série de coisas. A simbologia dos lenços tem a ver com aquilo que a pessoa pretendia. A parte das tradicións, o Miño tamén se afirma no panorama artístico contemporáneo. Unha das institucións que loitaron por esa afirmación é a Compañía de Teatro de Braga, fundada en 1986 en Porto. Hoxe, con 25 anos e 20 traballadores, reivindica unha maior e mellor política cultural. Continuamos atrasados e na periferia. E isso só se resolve, pensamos nós, quando, quer do ponto de vista da criação artística, quer do ponto de vista da reflexão teórica sobre o nosso ser, se consigamos colocarmos num patamar de perceber a nossa idiosincrasia, de perceber a nossa matriz histórica e cultural e, sem medos, trabalhá-la e apresentá-la naquilo que tem hoje de modernidade. Sen pecharse a cidade, esta compañía pretende construir un discurso que traduza a traxectoria histórica de Braga. Braga tem como polos matriciais a romanização, ou a evangelização, ou a missionização no caminho da África, Brasil, etc., através dessa força imanente da Igreja, e ao mesmo tempo há uma cidade moderna. Nós tentamos, enquanto estrutura de criação artística teatral baseada nesta cidade, fazer esse percurso. Por um lado, Europa, África, Brasil, do ponto de vista do caminho de um desígnio nacional. Por outro lado, numa tensão positiva de trocarmos e de permutarmos experiências sobre a realidade prática do teatro ao nível das encenações, da direção, da escrita teatral e das práticas teatrais dos atores. Pola súa banda, en Viana do Castelo, celébrase, dende hai máis de 10 anos, o chamado Festeixo. O que comezou por ser unha mostra de teatro galego e portugués acadou a dimensión de festival e dende 1996 representou 183 espectáculos de 147 compañías de toda a península. Viana do Castelo acabou por ser um centro extremamente importante do diálogo com o teatro galego, porque a companhia, o Centro Dramático de Viana, Teatro do Noroeste, realizou várias coproduções com companhias galegas, nomeadamente com o Centro Dramático Galego, com o Teatro do Noroeste e com o Teatro de Ningures, fazendo inclusive espetáculos bilíngues. Fizemos muitas permutas de espetáculos mesmo fora do âmbito do festejo, trazendo companhias de teatro galegas cá, indo nós muitas vezes apresentar-nos a Santiago de Compostela, realizando giras com os espetáculos que foram coproduzidos. Sí, pero ¿qué tengo que decir? Pues si me quieres o no me quieres, no es tan difícil. Yo te quiero. A ideia fundamental foi de um intercâmbio cultural mais ativo e que pudesse, portanto, pôr os dois povos em contacto, pelo menos uma vez por ano, em que se conhecessem e trocassem experiências e onde pudéssemos também, nesse espaço, ter um espaço de reflexão sobre a própria atividade teatral da Galiza e do norte de Portugal. Non son poucas as imaxes de galegos que se trasladan a Portugal para mercar toallas, para dar un paseo ou mesmo para traballar. O eixo atlántico é, no fondo, o reforzo das relacións que xa existían entre o Miño e Galicia. Há como que um casamento natural que muito dificilmente alguém pode contrariar. E o que é preciso é adaptar este tipo de propensões naturais da região ao sinal dos tempos. Se as coisas se puderem manter como no passado, excelente, muito bem, e manter-se-ão, mas é preciso dar-lhe uma visão estratégica que corresponda àquilo que nós temos de fazer em função das nossas responsabilidades em Portugal, na Espanha, no que toca à Galiza, naturalmente, mas sobretudo agora num espaço abrangente em que todos nós nos integramos, que é a Europa comunitária. A própria cultura, que é muito semelhante, o próprio setor industrial e empresarial tem muitas semelhanças e, portanto, se ambas as regiões souberem aproveitar o que de bem e de melhor se faz em cada uma delas, acho que podemos ter uma região bastante competitiva e apta a poder concorrer pela qualidade. Os 6 millóns de habitantes que viven neste espazo eurorrexional son un incentivo para o investimento, pero tamén son un público estratégico para as moitas posibilidades turísticas que o norte de Portugal e Galicia teñen para ofrecer. O eixo atlântico para nós é vital e cada vez temos de estar mais juntos e cada vez trabalhar mais. Vamos trabalhar isso bem, não precisamos mais do turismo. O turismo dos dois a trabalhar durante todo o ano, mais do que vem já do turismo exterior, seja para Santiago de Compostela, seja para os Santuários Marianos, seja para a náutica que temos aqui, seja para as áreas protegidas como os Xurês, não tenhas dúvidas nenhumas, era o suficiente para o turismo ser, de facto, o motor económico aqui do norte de Portugal e da Galícia. Ademais do problema político-administrativo, existen algunhas barreiras que prexudican a aproximación real destas dúas rexións que en tempos foron só unha, a Galaecia. Há um pseudo-conhecimento ou um pseudo-interesse de conhecimento que é muito mais baseado nas relações economicistas e económicas do que nas relações profundas que nos juntam e que nos aproximam. Falta a cultura. E como a cultura é um parente pobre no processo económico, não é? Nós, à medida que pensamos que estamos a abolir, a cortar barreiras, estamos a colocar outras barreiras que são muito mais difíceis de ultrapassar, porque são profundamente as barreiras do desconhecimento. Pero a convicción do Miño é que medrar dentro deste mapa eurorrexional facilitará o crecemento global. Pensamos que esta eurorregião tem características únicas no contexto da Europa dos 25. Porque de facto tem um dinamismo próprio, tem uma história já de muitos séculos que agora está a ser qualificada e aprofundada. Esta eurorregião permite-nos ter, de facto, capacidade de influenciar as grandes linhas de intervenção estratégica dos dois governos, do norte de Portugal de Portugal e de Espanha. E com esta estratégia nós temos, de facto, condições para melhor nos apresentarmos, por exemplo, a fundos comunitários.